A min, sabes a que me acordou? Os partidos da Liga Inglesa, acordaste? Sí, Cando hai un córner, sí. que o celebran así como, non como un gol, pero casi. É como unha Mm, especie de... mm. Parece que vai vir algo importante, tal, pero a mellor é unha puta mierda de córner, de oportunidade, pero hai un córner e... É así como un... Entonces, non sei, acordoume eso, ten que ser curioso, risa Eu pensei, enlatada. eu pensei no FIFA. Eu pensei no FIFA e Manolo Lama, oe, dicindo esas tonterías que di. Sí, sí, sí. Sí. Hostia. E Ay, así, Ataca el Madrid. imaginadevos que, porque tamén collen as lisas, digo, os sonidos enlatados, que dos audios que teñan, que haxa cánticos que son ofensivos. Joder, molaba, Eso sería a leche, tío, que se Hostia, lles molaba. escapara por aí algo así. Molaba, Me cago en Dios, que lle voto? Me cago en Dios. Masa, perra. Masa. Bien, la bancada. Bueno, que eso tampouco entendo moi ben, quer decir, poden ir 40 persoas a Land Rover, pero non pode entrar ni Dios nun campo de fútbol que está aberto que podes deixar... Vale, eu entendo que hai socios e hai ao mellor prioridades e, bueno, pagas unha entrada, pero, bueno, é igual, isto lo vamos a dejar para outro día. sí. Ainda queda, que ainda non sei cando queren empezar. Imagínase el Super Bowl sin público. Fuá, Joder. Non se pode imaginar. eso, quen comería todas esas patacas fritas que fan? Para quen Que hamburguesas. actúa Jennifer López? Hostia. Para Marc Unha das Anthony. maiores pérdidas deste ano é que non ven Daddy Yankee a Galicia. As cousas que se bota moito de menos. Como? Eso é Non verdade, Daddy Non ven Daddy Yankee, Yankee. pero iba a vir Non Daddy Yankee. O Son do Sí, Camiño. que sí, Sí. Ai, do que é Camiño. verdad, que viña o Sol do Camiño, joder, sí, Son do sí. Camiño había Ese festival que nunca se poden conseguir entradas. Sí. Nunca se poden conseguir entradas e despois E despois tiña eu. ves imágenes e hai o 75% do aforo. Hai sitio a tomar polo cu. No, e despois Hostia. todos esos amigos impresentables que tes que che din, pois foi unha pena que Tiña eu, tío. non mo dixeras que tiña eu. Vai Tiña tomar polo cu. Tiña eu 50 bonos de Gadis. Patrocínache Gadis e Estrella Galicia, payaso, e non me dis, non me Nada. preguntas si tes unha entrada pa... Venga, hombre. Venga, hombre, venga. Despois de Por decirche, favor. tenía yo, diche, no tendrás una para Bruce Springsteen en Lisboa, ¿no? Vai tomar polo cu, payaso. Joder. Imbécil. Bueno, que Amigos. non queremos deixar este mal sabor de boca. A ver, vai haber fútbol, ainda que sexa con risas enlatadas. Eu vouche dicir unha cousa. Unha cousa que nesta cuarentena aprendimos todos é que se pode vivir perfectamente sin fútbol. O sea, eu entendo que que hai que facer deporte e que é divertido velo e tal, pero esta falta de ruído é de puta madre. A mellor tamén necesitamos un pouco de fútbol para tampouco non escoitar os ruídos que estamos escoitando estes días, pero esta cousa de tú más, yo menos, venga, hombre, pero fútbol e xa está, joder. No, fórasenos das... necesario. Cariño, voy al bar a ver o fútbol. E que xoga Madrid? No, es un logroñés Las Palmas. Vamos, que Levante Las Palmas. Levante Las Palmas. Foi un placer. Ata o próximo xoves. Pedro Brandarín, Federico Pérez, Marcos Pereiro. Abur. Grandes. Moncho Ángel. Y Osvaldo. Digo.